Arrinca na provincia o plan de roza da Deputación. Máquinas e operarios traballan desde primeira hora deste luns na limpeza de cunetas das estradas provinciais de municipios lucenses, como estas do Páramo ou Monforte. Os traballos, que contan esta anualidade cun orzamento de 750.000 euros, levaránse a cabo de forma simultánea en todos os concellos da provincia, divididos en 24 zonas de actuación. O obxectivo é que no mes de xullo estean a puntos 4.200 kilómetros da que é a rede viaria provincial máis extensa de España. Había anos que a institución non anticipaba estas labouras o mes de xuño. Deste xeito, o presidente provincial e responsable da área de xestión territorial, José Tomé, garante que a principios do verán as estradas de competencia provincial estean totalmente acondicionadas para mellorar a seguridade dos usuarios destas vías e favorecer a prevención de incendios durante a época estival.